A ver, meu amo, veña por aquí. Tiña cuidado coa corda. Dime. Está aquí un pouco baixa. Non... Pase. Ei. Pase, non teña medo, que está... No. Bueno, é unha fochanca, pero... Non hai dé a ter medo. volta para co, para quedar así, Non hai ter medo contigo. frente ao público. Aí. A ver. Así queda usted para que lle vexan ben a cara. Estou ben, véseme ben aquí. Así que verse perfectamente, a que sí? Bueno, logo. Vai lle dando. Quédese mañá, non se me mova. E logo, Non se me mova moito. hai perigo. Sí. Bos días, amigos e amigas, mozos e mozas, rapaces e rapazas, pícaros e pícaras e outras categorías. Dígame. El veu moita xente. Bueno, pero mantiña, déxeme continuar. Vale, ahora lle digo. Antes de nada, quero pedirlles un aplauso, porque este home, como é cego, pois claro, non sabe a xente que veu, e todo o mundo lle gusta que cando fai unha actuación, pois que haxa público, non? Entonces a única maneira que ten de sabelo é que se lle dan ustedes un forte aplauso, o sea que por favor deñe un forte aplauso. Ai, desgraciado, tú sempre andas cas túas. Bueno, home, tranquilo, que non é pa tanto. Pero volveume a colgar un monigote, seguro. Faimo sempre. Ai. Isto é que mereces unhos Que paus. non ten... Isto é unha broma que non ten... É que non ten sentido de humor. Sentido do humor, a Non miña ten- conta, Bueno. Habíanse rir de ti, que che había gustar. Aquí non viñamos monear, viñamos traballar, atendo que estás. Bueno. Pois, Non fago nada del. Dalle. como digo, este home compuxo unhas coplas que van dedicadas a todos vostedes. Pero non solamente aos que viñestes aquí, sino a todos os que están detrás desto, todos aqueles que son capaces de facer que este festival sexa un dos máis importantes de España. Que Aí digo ten de razón. España? Do mundo, incluída Cataluña. Aí ten razón. Ten razón. Ronda Aldea colleu sona en todo o mundo. Bueno. Gran evento este que teñen envexa xa todos os concellos da Redonda. Bueno, eu humildemente, con estes Stradivarios que herdei dun tío meu cura, que, bueno, eu chamáballe tío, pero todos decían, as malas lenguas decían que era meu pai, pero, bueno, deso non vamos a entrar en detalles. Mais vale. Pois vou tratar de acompañalo dentro das miñas posibilidades, porque, bueno, estou ainda empezando con isto, non? E tamén, de paso, vou aproveitar para deixar aquí esta gorra, porque nosotros, aínda que mal, vivimos desto. Bueno, temos que sacar algo para fear, tomar un roliño de viño, si é posible, verdad? Ei leva razón. Boas e xantas e guapas xentes de toda a Ulloa, fáganlle caso, que deso vivimos malamente. Bueno, empezamos logo. Veña, afina o violín lampantín, que xa me tarda. A este paso pasas en xantar. Vaille dando. Que andas facendo, Blas? A ver que... Vale, perdón que falta o... Oído non teño, pero oír ben oio. A ver, que me quedaba esto sin... Aí, está ben colocado aí, non? Veña, afina e atina, un tino. Afina, Blas, que hai público. Pero, home, A ver, que non me sale. pero para, rompecordas, para, onde vas, Blas? Non é así. Pero ti onde vas? Esa é a outra. Non che dixen que viñábamos para a Ulloa? Se a das festas. Ai, perdón, sí. Ai, papamoscas, non fago nada del. Desculpen vostedes. Paus, é o que mereces tú. A ver se é esta logo, espera. A ver, dalle. Aí, home, aí. Atendan ben as señoras, presten atención, señores, imos contar unha historia, fagannos tales favores. Veñan todas as señoras, veñan tamén os señores, que
veña o señor cura e máis las xentes menores. Foi alano 2011 cando comezou a historia. O Luís e o Afonso montaronnos unha boa. Outros houbo que axudaron a repoñer a memoria das aldeas e parroquias da comarca da Ulloa. 10 anos xa van cumpridos e andan de aniversario. As actoras e os actrizos xa campan no escenario. En Alba, en Santo Xusto, comezou a función e despois foi Vilafofe quen se uniu á procesión. Xentes de toda Galicia e de máis aló tamén non perden o son de aldea, aínda que perdan o tren. Teatro afeccionado, moita participación, a memoria das aldeas contada con moito amor. Faz, Blas? E se descansamos un pouco, que isto faz... Será rompecordas. Xa cansache? Home, Holgazán, pero eu non sei que que facer con el. non estou afeito a isto, canso. Xa está pensando en descansar. Dalle 2 acordes a ferramenta esa que non val para nada, nin afina, nin nada, e cansa. Ai, válgame miña maiciña, que no ceo está para descanse. Bueno, vou aproveitar para ver a ver si... Ai, aí levas cacho que sempre motiva. Bueno, me parece que hoxe non ceamos, E logo? No, non temos nin pa un grolo de viño, nin pa un grolo de viño. Tú e o viño. Debe ser que o estamos facendo mal, Pero só pensa no viño, Bueno. Non mereces nin o touciño. Tú dalle o violín e déixate de lerias, lampantín. Hai que alegrar un pouco a vida, Dállame, esta vida triste que levamos. Anda, déixate de pon a cousa a andar dunha vez. Continuamos. Vamos. Oro xa so extraperlo, os marantes e os Varela, o fillo do Arabullo, a pedida de solteira. Unha deusa mariquiña, tantas e tantas escenas, transicións e percorridos por fermosas carballeiras. O parzami que alentía, netate se máis buxaina, veciñas e máis veciños, irmandade e veciñanza. Contos e cantos non faltan, xogos pra xente cativa, vou beber e vou xantar nun café
faltan nesta cita. O alcaldea querida, o cure máis a criada, tamén ven a benemérita con tricorne verde capa. Música e baile non faltan nesta gran celebración, parladoiros moi variados, discursos e distinciones. Que vivan o son de aldea, e quen tal cousa inventou, vivan os que cada ano cumpren a súa función. Os guías tan importantes, o público tan bo e fiel, guionistas e currantes imprescindibles tamén. Longa vida o son de aldea e feliz aniversario. Estaba aí por despedida, volveremos para o ano. Moitas gracias. Os aplausos están moi ben, pero non esquezan a gorra. Gracias, amigo público. Moi ben. Gracias, xentiñas da Ulloa. Non hai nada que facer, Non hai nada que facer. Bueno, é o que hai. Pois a festa non xa perdemos, que é o que levamos con nós. Ala, ímonos que vamos para outro lado. Ala, a ver si Ollas a min. tú dirás, e non me andes con ódegas. Por acá. Con darme.